Que tal, señoras e señores? Chegou o momento da cociña en directo na televisión de Galicia. Son as 6:30 pasadas da tarde. Chegou o momento de que a xente envíe receitas da casa, que nos encanta que envíe receitas todos os días ao WhatsApp, ao Instagram, que nos las mandedes ás nosas redes sociais a donde que irades. Pero o conto dos cociñeiros xa cousa nosa, así que imos chamar que pasen, por favor, dunha vez, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Vamos, vamos, vamos. Mola porque Xulio, non sei por qué, sempre ven cunha cara de felicidade increíble. Porque me contou un chiste, Begoña, aí atrás. Aí atrás, contou un chiste. Sí, pero o chiste que se poida contar, contaralo durante o programa. Se queres, conto-cho. Vale, durante o programa conta. Veña, feito. Veña, va. De momento imos ver que é o que temos que cociñar no día de hoxe. Imos ver que é o que nos trae Cruz. Adiante. Ola, son Cruz de Padrón e dende aquí a miña receta de callos. Fago un sofrito con as cebolas e uns allos, poño a carne a dorar e logo poñolle auga, especies ao gusto, sal, pimentón dulce, pimentón picante e comino. 2 horiñas e media de cocción e listos. Gracias. Cruz de Padrón que nos trouxo, eu creo que sempre digo, claro, isto típico de Galicia, pero callos, o sea, o callo non pode ser, non hai nada máis típico case, No. O sea, que pode haber máis típico que o callo en Galicia? O cocido. O caldo. O cocido, O tamén. caldo. O As caldo. filloas. As filloas. É que claro, A gaita. É que si te pos, claro, en plan, si che pagan por cada comida que dis de Galicia, és millonario. Bueno, temos aquí, xa vedes, uns callos maravillosos, garabanzos tamén, chourizos, loureiro, temos de todo no programa de hoxe. Tedes que quedar a cociñar con nós. E que vai facer Begoña? Pois eu estou hoxe un pouco así daquela maneira. Veño como ao tempo. Xa te vin un pouco así... Veño como ao tempo. Vou facer uns callos con gambóns. Como con gambóns. Sí, con sorpresa de gambón. O sea, vaslle meter aos callos... como Gambón. que, claro, é que vaslle meter peixe, marisco ao Sí, callo. sí. Non tranquilo. Un gambón. Volve. Un gambón. Vai quedar... Estás con lesións. Acabo de chispar o rojo malo azul. Non sei se vou ganar ou non. Xa. Pero hai que atrever nesta O vida. sea, estás facendo un Xulio ti. Eu que sei, fago o que quero. Vale. E Xulio, espera, xa sería o último que ora Xulio diga que ele vai facer callos normais e correntes. O mismito que fixo Cruz. Pero clavado. Clavado, sí, O sea- prácticamente clavado, sí. Se ti despois de gañar onte xa queres a segunda. E agora xa estou... Xa compensaste para toda a vida. Veño a manter solo. A manter, vale, pois imos manter o nivel. Rapaces, colledes cousas, podedes comezar a cociñar, isto leva lo ti, non? Sí. Eu quedo aquí con Begoña que me vai ir contando pois como prepara estes callos que nos encantan Por mira, primeiro vamos a poñer a pota xa a ferver. a quentar. Vale. E os callos, eu suelo comprarlos nun sitio de confianza, sempre, nunha carnicería de confianza. Moi importante. É que é moi importante, Moi importante. aviso a xente, comprar o callo bo. Sí, hai que comprar uns Aí bons está. callos. Agora xa veñen bastante limpiños, Mira que pero nós deixámoslos sempre, desde a noite anterior, auga con limón. Auga con limón. Unhas rodelas así de limón, vale? Metidas en auga. Pero iso é algo da vosa zona ou é algo que se fai en xeral? De poñelo con limón? Normalmente faise bastante pues mira, nas non sabía cociñas. do limón, Sí. Ves? Había veces, antes cando a mellor non había limón, que se facía tamén con vinagre. Vale, Un pouco de vinagre. Vale. Vale. Hai que asegurarse de que as patas veñan ben peladiñas. Ajá. Vale, se non dámoslle cun sopletiño destes pequenos da casa. Vale. E raspámola e lavámola. Este é a pata de tenreira. Vale. Buah, que pataza, E este é o bandullo. Iso é o bandullo, porque Sí. claro, moita xente ás veces pregunta que é o callo en sí. Home, pois o Que é o callo é o bandullo. O callo é o bandullo, que hai moitas veces que a xente pregunta os callos, porque, por exemplo, Da a mí, vaca, hai moita xente que di, de feito, eu quero os callos pero sin carne. Entón non son callos, son os garabanzos. Son os garbanzos, claro. Entón, neste caso, o callo, para que o sepa todo o mundo na casa, o callo é o bandullo. É o bandullo, sí. Da tenreira, da vaca. Sí. Eu a veces tamén que lle engado, a mellor o morro tamén, que hai xente tamén que usa. Pero, bueno, neste caso, vou no facer co bandullo e ca pata de tenreira. Perfecto. Ben, vemos que está limpiña, xa tivemos toda a noite en auga con limón, entón vamos a metela a cocer. Sí, pero hai que encender a auga. Eso sería ben. Tiñes que te haber encargado. Xa, pero eu non estou Estabas para todo. deste lado. Eu non estou para todo, Begoña. Estás algo No, ocioso. Dispersa estás ti. Que Mira. ves con cambiando moitas cousas. Oye, meter un corte así. Vale, e vamos meter xa. Vamos a metela a cocer. Buah, a pata é boa, eh? É A grande, pata verdad? e o bandullo así. Vale. E agora eu cocio cunha cebola así Ah, vale. e con cravos. Porque- Ves?
Son clavos, pero non de ferro. Son clavos de... Cando dixo cravos, Clavos de olor. Cando dixetes cravos, dixen eu. Sí que vai rebelde. Así vou meter unhas puntas. Sí que vai rebelde. Mira, é moi fácil, mira, velos. Ah, vale, vale. Clávalos. Só che fai falta empuxar un pouco co dedo. Non che fai falta martelo. Espera. Que é? Porque lle queda moi ben, é unha especie que lle queda moi ben ao bandullo. Vale, entón clavamos así uns pouquiños para que non se perdan no líquido, clavámoslos na cebola. Ah, ti clávalo, o sea, péjalos na cebola para non perdelos. Para non perdelos. Así non andan despois, porque depois ao mellor cóllelo na boca e non che tan sabroso. Ah, amiga. Pero se vai así cun pouquiño do olor, quédache aí, Vale, e listo. Aí vai. Para que non queden libres. Vale, entón o único que faz é poñerlle auga, botar a pata de tenreira, o bandullo, a cebola cos cravos e a ferver. Aí está. Agora, canto tarda? Mais ou menos 2 horas e media. Vale. Tú cando ves que o hueso se empeza a separar da carne, que o hueso xa sale el solo enteiriño, o callo está listo. Entón xa está. Xa está. Entón, ao mellor, a pata, se a vaca era delgada, ao mellor tarda un pouco menos. Se era un pouquiño máis gorda, O sea, que tens que controlar tamén como era a vaca. Claro, home, eso vas ver no momento que salga o hueso, xa llevar ver que está cocido a pata. Estamos aprendendo a facer callos no voltas co prato. Levamos unhas semanas aprendendo unhas receitas tan maravillosas que ainda queremos saber máis. A xente da casa que chame, que nos contas cousas, como facedes vos os callos, facedes isto de poñerlle os cravos tamén a cebola. Sí, non, chamade ao teléfono do programa e recordade que repartimos cartos, 50 euros dunha vez, 50 da outra, 100 euros todos os días do ano de luns a venres no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. E como xa rematei con Begoña, sabes que fago? Pois vas onda, Julio. Marcho con Xulio. A ver, señor de Silleda, vostede tamén lle pon os cravos á cebola ou non? Pois sí, señor de Arzúa. Non, eu non lle poño os clavos, porque eu despois utilizo unhas especias que xa veñen preparadas no supermercado. Vale. Entón, mira, eu o que sí que fago é... O que fago é cortar o vientre, eso é, claro, o teu bandullo está o troceado, non? bandullo e a pata tamén. A pata, os cortes que nos fan na carnicería, eu remato de cortala. Vale, ti deixelo todo como aos toros do... Eso é, como se foran toros, remato de cortar. Entón, amigo. Xa vai pai. Pero ao maiores, botolle, igual que cruz, os garbanzos. Repite iso de igual que cruz. Igual que cruz, igualito que cruz. Ti crees que a cruz lle gustará? Eu estou seguro que sí. Se lle gustan os callos, van lle gustar os meus, non? Ese langostino. E ti se lle botas os garbanzos a cocer? Eu botolle toda a vez. Pero os garbanzos ya estaban cocidos ou non? Non, estaban solo a remollo. Ah, solo a remollo, vale, perfecto. Vale, entón botas de toda a vez. Puxémonos onta a remollo, pero os garbanzos están... Ah, vale, están sin cocer, pero estiveron a remollo, vale, perfectamente. Vale. Bueno, pois mira, antes de que sigas, vamos chamar a convidada. Pa que cheire, pa que vexa como son estes callos. Que veña, por favor, xunta a nós. Cruz de Padrón, un aplauso para ela. Hola, Cruz. Hola. Que tal, como estás? Achégate aquí. Que tal? Así que ti eres tamén calleira, non? Bueno, un pouquiño. Un pouquiño? Non moito, Ah, non? Non. Pero falos? Sí. Sí? E que tal che quedan? Pero non se poden comer a diario. Home, que a diario son... Entonces, como moi calleira, non. Claro, non se pode abusar do callo. Ora, cando comes callo, que ben sente. Sí. Claro. Sí. Estánme chivando, agora mesmo, de feito, que os pós de tapa no bar. Sí. Pois sabes unha cousa, vou dicir unha cousa. O callo normalmente no bar como tapa triunfa moito. Sí. Sí ou non? Certo. Porque, por exemplo, en Arzúa, no bar que frecuento eu, sempre hai callos os domingos. Se é o día do callo. Suele ser. Suele ser o domingo? Sí, eu tamén suelo poñelos o domingo. Ves? A xente vai e toma o seu viño, o que sexa, e o callo. A tapa quente sempre triunfa moito. Ves? E o callo gusta moito. Ves? Pois vamos ver como están os callos de Xulio. Veña, contalle... Eu no meu bar poñeos os miércoles. Eu fui para Tío, porque ti vas ao Casi revés do mellor, mundo. casi era mellor, que dá menos traballo. Contalle a Cruz. Pero bueno, ben. Puxen o bandullo, a pata e os garbanzos a cocer, igual que fas ti. E agora estou facendo un sofrito que tamén utilizo solo allo e cebola. Sí. Vale? Nada máis. E despois aí, unha vez que este esto pochadiño, é onde vou botar o chourizo, as especias e todo. Van quedar... Eu espesos un pouquiño con fariña, non sei se espesas ti con fariña. Sí, un pouquiño, senón... Porque a mí gustame que queden... A min tamén. Que se pegue a lingua A a paladar, min Que tamén. queden Sí. espesiños, Que sí. queden así espesiños. Eu sempre mido, pa min, o espesor é como das ameixas á mariñeira, sabes? Cando queda así espesiña. Sí, pero senón dá a sensación de lavao. Ese espesor, pois no callo tamén. Gústame que este así máis ben espesiño.
E nada, e despois, eso, as especias pos callos, un poquinho de pimento doce, mesturado con picante tamén. Sí. Para que pique un poquinho aí. Moi ben, maravilloso. Pois vamos con Begoña, que ben vai hoxe todo. Que tranquilidade teñen os cociñeiros, como se nota que é algo que dominan, os callos, que están moi tranquilos os dous. A ver, bótate aí para diante, que che conte Begoña como está facendo ela. Pois eu vou che dar unha sorpresa, Está que che vai facendo de gustar maneira un pouco moito. distinta. Pasa. Diferente completamente. Ponte A aquí ver. con Begoña. A ver. Que na vida non todo é blanco e negro. No, razón tes. Non sei se os coces así, pero bueno, meteos con un pouquiño de limón na nevera o día anterior, para sacarlle ao mellor un pouquiño ese olor fuerte. Lavoos ben, peloos ben, e depois sobre unhas 2 horas e media, 3 horas cocendo. Poñolle unha ceboliña con cravos para que lle quede o olor do cravo e deixo que se vaya cociñando. E agora vou facer un refrito. Un pouco de allo, aceite de oliva, cebola, Espera que se che botou por fora unha cenoura. unha cenoria. Aí está. Cenoria, e pois cando este un pouquiño pochado, voulle botar un tomatiño. Oh, Sí, sí. Vale. moi ben. E un pouquiño de comino, que lle queda moi ben Sí. os callos. Que ben as especies que... Os callos sin cominos. Sin comino non Sin hai comino callos. non son callos. Non son callos, Son non. pseudocallos. É verdad. Bueno, Cruce, ti visto, así cos brazos cruzados como a min, cal crees que vai mellor? Pois O non cal- che sabría dicir, Claro. porque de momento todos pintan igual. Está complicado de momento, Sí. non? Está difícil. Bueno, Cruz, Faltalle moito todavía. faltalle moitísimo, pero vouche Sí. pedir que vayas á zona de suplidores e despois vemos, vale? Vale. Un aplauso para Cruz de Padrón, que está hoxe connosco. Non voltas co brazo. Que maravilla, facendo callos hoxe aquí no programa, espectacular. Temos unha chamada telefónica a ver quen quere comentar como fai os callos na casa. A ver, hola, que tal? Boa tarde. Hola. José, estás aí? Hola. Hola, José. Perdón, é que estaba medio distraído. Ah, claro, estaba medio distraído vendo o programa, non? Sí, é que estaba xa alimentando cabista e vendo os cociñeiros. Bueno, normal, que a mí está se me caendo un pouco así a baba, sabes, vendo o que están facendo os dous. É totalmente normal e comprensible. Bueno, José de Touro, contanos, ti como faz os callos? A ver, como che gustan? Eu, se que digo a verdad, nunca os fixen. Ah, bueno, está ben. Nunca os fixen, pero, bueno, miña nai sí que os fai, están ben. Supoño que estarán mellores que ese, non? Cada un mira polo seu. José, ti xa dis, é que o dos callos é como a tortilla, como o caldo, sempre gusta, o que lle gusta a un e xa está, o resto non. Non? Efectivamente, Claro. o da casa, O da non hai casa tal. e o resto non. E o Non sei- resto nada. Dis que estás vendo o programa. Ti como ves aos cociñeiros de hoxe? Quen crees que vai por diante? Bueno, está aí a cousa reñida, porque eu non sei que che diga, Xa. Estamos dous aí a apurar a tope. Sí, isto vai estar competido hasta o final, non? Cando está así a cousa igualada, parece que vai estar competido hasta o final. Bueno, José, vouche mandar un bico xigantesco, vale? Veña, vos. E gracias por ver o programa todos os días. Un bico enorme e un bico para a xente de Touro. Veña. Veña. Gratiñas. Chao, chao, un bico. Para todos. Veña, Chao, chao, adiós, adiós. Vamos a seguir con Xulio, mientras tanto, que anda aquí traballando. E hoxe está moi calado, Porque hoxe non te metiche case comigo tampouco, Ves? entón... Porque hoxe estou tranquilo. Eu se non me chinchas non... Hoxe non estou saltas. relaxado. Sí, Estou xa tranquilo. te vexo tamén. Vamos a ver. Vexo que estiveches picando aí chourizo. Sí, tamén. teño picadiño xa, porque unha vez que se me poche isto, vou refogar un poquinho aí o chourizo, Ajá. e despois xa llevo botando as especias, o que che dixen. Vale. O compango este para callos, e pimento doce e picante. Perfecto. Xa tes mesturado aí? Aquí sí, sí. O Vale. doce e o picante, sí. Unha proporción de unha parte de picante por 3 de 12. Por 3 de 12. Como lle chamaches a isto? A esta mestura que atopas no súper? Chamelle compango, non sei se chama compango. Non sei como se chama, pero... No, é unha mestura que leva comino, leva un poquinho de cravo de olor, Vale. leva un poquinho de perexel. Bueno, é cada casa, cada marca pon o seu... Por recapitularlle un pouquiño á xente, temos por un lado o bandullo, a pata e os callos. E os callos. Bueno, os callos, e os garabanzos. Bueno, os garabanzos. Os garabanzos. É unha folliña de loureiro. Vale. E isto, o que vou facendo eu, Ah, retiras di todo vou o que vai... retirando toda a espuma, porque este é a porquería que vai soltando. E así tamén evitamos que se nos vai, según vai evaporando agua, que se nos Seque. reseque, que quede toda a pota agarrada. Ah, ese é bo truco, Mira, o de quitarlle todo iso, Hai que ves? quitarlle, Está moi ben. Chámase desespumar. Vale. Pero isto en todos os guisos, Sí, todos os guisos, claro. Vale.
Pois vamos E así ver... queda despois o caldiño máis limpo. Vamos ver se Begoña tamén o quita. A ver que nos conta Begoña. Begoña, ti tamén lle quitas a... Eu teño pota máis grande porque o meu son máis racións. Entón ainda non me subiu a espuma. Entón hecho cai. Entón, como a miña pota é máis grande, Claro. eu necesito máis que da tele, por que non ves? Claro, Ainda non me ferveu. necesitas máxia televisiva. Sí. Muller, os teus desexos son ordes para min. Cando ti me pides algo, Begoña, eu fago o que teño que facer. Sabedes que vai ser? Imos ver un vídeo, evidentemente. A pregunta é a seguinte. Gustan os callos en Galicia ou non? Eu xa vos digo que a resposta é moi fácil. Mirade. Eu penso que sí. Ai, me encantan. Fixeno eu anteayer. Sí, na miña casa sempre se consumen. Fago. Eu teño a miña táctica para facelos. Queren saber como se fan os callos? Faces a pata, o vientre, o chourizo. Despois botas os garbanzos. E despois botolle un pouquiño de cominos. E lle poñía clavos do olor no allo. Ai, eso xa é para nota. Con 5 me chega. A fadiño lento, chucu, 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 nada máis. Pouquinho a pouco vas sabendo todo, Eu fixen o domingo para comelos o luns. A ver, al día está rico, pero al día siguiente sabe mejor. O que saber sabe o mellor feitos do día, se están ben feitos, sí. Algo teño que picar. As dulces non é como os pimentos. O que pique non. Que sí que pica. Senón non saben a nada. A mí o picante é que me rechiflan. A mitad é mitad. Ai, home, claro. O sustiño. E a papá. Ai, que vivan os callos. Ves como gustan os callos? Xa pasaron, que, 2 horas e media, podemos calcular máis ou menos, porque Mais xa ou vixo menos. a cousa cocida. Fixadevos neste vídeo canto tempo pasou, Xulio? Sí, foi unha foi un- maravilla. foi un vídeo largo, Foi un vídeo larguísimo, A xente na casa non se deu conta, a ver como está isto. Mira, esto está cocido. Mira, mirade como está isto cocido, que maravilla. Mira, ves? O... Buah. Mira como xa está. Mira como a uña Ves? xa está- Aí xa está. separado o hueso, ves? Eso quería preguntar eu. Como sabemos que está cocido? Pois mira, o garbanzo, porque o apretas e desfaise. Desfaise. Vale. Queda cremosiño, non? A uña perdeu o oso xa. Ah, vale, o que decía Begoña, Eso soltase é. o oso. E tocámolo e atravesamos, tocamos, o sea, xuntamos os bordados, ves? Vale. E o vientre, o mismo. Collemos un trociño de vientre e tamén Ah, están vale, listos. vale. Perfecto. Vale, Entón, entón, vale. Que nos queda entón, agora seguinte para paso. comer? Porque isto xa se podría comer casi. No, home, Home, así non. así non. Mira, Pero veña. cebola e alliño xa picadiños, vale? Moi pochados, O sea, xa xa. pochadiños, perdón. Botamos o chourizo. Fuá, chourizo. E remexemos un pouquiño para que se vaya Chourizo. empapando dese aceite de oliva que tiñamos aí. O sea, estamos facendo uns callos polo manual tradicional de Galicia. Claro. sea, Bueno, eu como os comí sempre na casa. Colliches o manual de nais, aboas e toda a estirpe familiar de Xulio. Eso, Estámoslo facendo aquí no Tal programa. cual. Mira, e agora, isto vai sobre gusto, se che gustan máis ou menos especiados, vale? A ti como Vamos che a botar, a min gústame que teña un Que toque, teña un toque de saborcillo. especia, sí. Vale, veña. Unha cucharadiña e media máis ou menos de especias. Sabes o que me sorprende a min dos callos? Hai xente que lle gustan que estén picantes, Sí. pero picantes que che perforen o estómago, sabes? O meu Despois sogro, de- cando pican os callos, el ten o bote de tabasco ao lado. Claro. E vai botando. Claro, é que eu Sí, teño un tío que tamén, Mira, e Teño un agora, tío que... isto tamén vai a gusto, vale? Vale. Se che gusta máis con máis pemento ou con menos. Sí, pemento tarlle botando, non hai problema. Botelle 3 cucharadiñas de café, non? Vale. Vale. E agora, aquí mismo llevamos botar xa a fariña para facer o espesante dos nosos callos, vale? Vale. Entón, Se lle botas da aí a maneira, fariña. Buah, isto vai estar increíble, Isto vai estar moi bo. Home, como vai estar? Isto... é sin gambós, non fan falta gambós. para Non comer fan uns- falta nada, Nada. Para comer uns bons callos. Buah, que Fariña, é fariña normal de trigo, Sí. Buah. Dios, Mira como recende, que maravilla. Isto ahora xa recende a callos, verdad? Ah, xa cheira, sí. Xa cheira. Isto ahora, sí, e agora mira, como temos aí os callos aínda fervendo, vamos a ir collendo parte desta Auga. auguiña e vamos a botando aquí para facer o espesante. Recordamos o que fixo Xulio antes do vídeo, que foi quitarlle esas impurezas, non? A suciedade toda, quitoulle, Eso, entón ves como agora está está caldiño, limpo. Está limpo, e a pota está limpa tamén. Exactamente. Entón pode coller esa auga, mira, que truco máis bo. Bueno, Vamos a ir botando aí. E agora, E darlle voltas. simplemente que vaya remexendo, que vaya espesando, e despois engadiremoslo todo aí, darémoslle un fervor e deixaremoslo repousar. Oye, parabéns, Xulio. Moitas gracias. Hoxe tenche que dar os parabéns, porque os mereces, Porque Outros días non. outros días non. Hoxe Outros é un día especial. Pero hoxe vendo os teus callos, digo che que sí, parabéns. Hoy te voy a nombrar en mi diario, cañotes.
Vamos a dar un aplauso a Xulio, por favor, a xente. Un aplauso que está facendo uns callos que son unha maravilla, Ata Begoña está aplaudindo os callos de Xulio. Claro. Vamos ver como van os callos de Begoña. Begoña. Bueno, eu vou a picar a carne, pero primeiro vou Ai, Dios mío, que vai... fritir un pouco de gambón. Ai, Dios mío, que me están... Ai, Dios mío, que está utilizando gambóns. Gambóns para os callos. Mira, a min pasáronme 2 horas e media. Eso, 2 horas e media de Igual cocción. o mesmo escardel. Mira, eu vou botar aquí a cabeza porque quero que se saque, para estrujala un pouco, que me saque o sabor. Porque isto é unha carne, non é nada máis. Vale, vamos a ver, Begoña. Estamos vendo moita pota nas pantallas da tele agora mesmo na túa cociña. Sí. Que tes? Ai, como que ben cheiran os gambóns. Que tes por aquí? A ver. Igual que van cheiraron. Que tes Mira, por aquí? teño a pota cos callos, hoxe estou humiliada. No, xa te vexo, xa te vexo. E teño aquí que vou triturar as salsiñas que fixen. Xa sei que tú non queres que triture. No. Pero teño que facelo. Xa está, mira. Un pouquiño solo, esa salsa que fixen, vale, ese sofrito. Vale. Begoña, creo que hoxe a pregunta ven moi ao caso. A pregunta. Vamos a fazer a pregunta a xente da casa, a xente que quere gañar 50 euros na voltas co prato do día de hoxe. A pregunta é a seguinte, señoras e señores. A quen se lle pasou pola cabeza botar gambóns nos seus callos? A min. 50 euros, vale? 50 euros en xogo, que chama a xente da casa. A cal dos dous se lle pasou pola cabeza botar gambóns, que agora mesmo están cheirando moi ben. Agora, o de metelos nos callos Vai-te encantar. Pode ser cousa boa ou cousa moi boa. Moi boa. Ou boa ou moi boa. Vamos levantar a cruz para que cheire isto. Por favor, Cruz, acompáñanos, ven por aquí, acompáñanos que tens que cheirar. Un aplauso para Cruz. Ven, Cruz. Mi madriña, facendo callos con gambóns. Ven aquí, muller. Mira, cheirar cheiran moi ben. Esto que E agora vamos a botar un pouquiño desta salsiña. Así. Espera. Agora está facendo unha cousa que é que colleu o sofrito que triturou. O sofrito que tiña, vale? Vale. Estou no botando aí. Estás xa pagando a Víctor. Sí. Aí vai, xa está. E os E callos... agora vamos botar un pouquiño desta agua da cocción. Así. Entón xa temos a nosa parte da salsiña. O xa sea, fai falta botar... o mesmo que fixo Xulio cos chourizos, botarlle a auga da cocción, estálo facendo ti agora para os gambóns. Claro, Vale. sin fariña. Sin fariña. Sí. Porque non che faz... Pesou solo ca salsa. Con gambós. Espesou moi ben, non? Podemos decir. Moi ben, mira. Espesou Mira que maravillosamente pintaza. ben. Mira. Que ben cheira. Sí, sí. E agora vamos a botar un pouquiño de sal. Sí. Mira. Buah. Listo. E agora vou a picar os callos. E vou ir botando aí. Buah. Estánnos chamando, a ver que nos din dos gambóns tamén. A ver que di a xente que nos está chamando. Imos a Tafene. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Eres Begoña, non? Como a nosa Begoña. Sí. Pois Bon hombre. un placer, Begoña. A ver, Begoña, contanos, que che parece isto de botarlle gambón aos callos? Que che parece? Bueno, sería una receta para probar. Para probar, vale. E quen dos dous cociñeiros utilizou gambóns na súa receita? A miña tocalla. Vale, a tua tocalla, moi ben. 50 euros que van para Fene. Entón, ti, Begoña, dis que sí que hai que probar esta receita, non? Oh, sí, por supuesto, claro. Oh, sí. Ese O sí quedouche moi ben. Pois tens que vir un día. Si queres probar, hai que vir ao programa. Sí. Sí. Sí, veña. Estás un pouco indecisa. Bueno, eu anímote a que veñas, vale? Vale, gracias. Veña, vente un día, un bico enorme, mandamos tus 50 euros, vale? Gracias. Veña, chao. Chao. Bueno, 50 euros que mandamos para Fen, ¿eh? ¿Qué te parece? Pois que vos son. Que son vos? Sí. Que son vos? Verdad, verdad. Vamos a botar un vistazo rápido a ver como van os de Xulio, que Este sí que son vos. Teñen moi boa pinta. Mira, pai, mira. Ai, ese olor a cominos, que rico. Mira, Sí, Mira, sí. Espesiños. Moi ricos. Bueno, quen vai gañando? Mira. Ti que crees? Bueno, verémolo despois. Ui, verémolo despois, moi ben. Pois que se sente, por favor, a nosa convidada de hoxe. Un aplauso enorme para ela. Está a cousa complicada, pero mentras tanto vamos a contar 4 cousas a Galicia, porque os callos son realmente unha potaxe que debo o seu nome ao ingrediente principal, o calleiro de vacún, que ademais en Galicia
levan garabanzos, pero é unha cousa bastante curiosa, case misteriosa, diría eu, porque se os comedes en Madrid, non os ides a topar, nin o primeiro, e se probades os callos portugueses, seguramente leven fabas. O certo é que esta é unha comida moi popular, por iso é complicado que haxa unha soa receita, pero casi todos os expertos cadran no mesmo. Deben quedar algo picantes e sempre, sempre, sempre moi untuosiños. E sí, temos festas de callos, case para aburrilos. E ollo, estou dicindo case aburrilos, porque aburrirse deles é imposible. Tomade nota, xente da casa, Porriño, Pontecesures, a Cañiza, a Estrada, Narón, a Rúa, Tomiño, en todos eles hai festa dos callos e hai moitísimas máis. Buscade, por favor, a vosa e, mentres tanto, probade as receitas de hoxe que seguro que triunfades a quen lle alfagades. Iso 100% asegurado e asegúrovolo eu a vos. Asegúrovolo eu porque está todo maravilloso. Xulio, vexo que están espesiños os teus. Sí, están Sí. de maravilla. Queres probar? Mira. Queres probar? Claro que os quero probar. Claro que os quero probar, non o quero probar. Queres? Sí, dame. Cauga chega, non? Sí, cauga chega, vamos. Queiman ou non queiman? Home, veñen do lume. A ver. Vamos alá. Buah, están espesí, tan ricos, Tan ricos, non? Tan bons, Sin gambós, Tan bons, Sin gambós, tan bons. Recorda, sin gambós. Sin gambós, tan bons. Sin gambós. Buah, tan bons, Déxeme limpar as maus porque isto é unha maravilla. Xa que estamos aquí, vamos facer a pregunta de concurso, non, Xulio? Vale, perfecto. Por min, perfecto. Hai alguén dos dous que cocese os garabanzos cos callos á vez? Eu. Sí? Eu. Ti estás seguro que foses Xulio. ti? Xulio. Pois pregunta de concurso. Quen coceu os garabanzos e os callos á vez? Eu. Xulio. Bueno, pois chamade ao teléfono do programa se queredes gañar 50 eurazos, que é o que nos quedan por repartir no día de hoxe. Veña, a empratar, meu home. Moi ben. A empratar. Veña, ponta ao teu. Eu vou con Begoña. Begoña, como estás? Mira, eu estou de maravilla. Hola. Mira que pinta. Queres probar os meus? Sí, claro. Por veña, dalle. Por que non vou querer probar? Vouche dar un cachiño de gambón para que probes. Ajá. Co outro cachiño, mira. No, pero non me botes moitísimo, non me des moitísimo que estou cheo. Estás cheo, velo? Estou cheo. Co que probaste Claro que aquí, me non? daches. Porque os de Xulio encheron así xa o bandullo, non? A ver estes como están. Vamos alá. Sorpresa. Non te fiabas de min? Tan pa casar estes callos, Fago chor na boda, se queres. Non é broma. Prometido. Oh, que maravilla, que estou... Chupo os dedos. Cruz! Cruz! Ven aquí, muller. Ven aquí, muller, que tens que probar isto, Bueno. Bueno, xa temos favorita, cañotas. Estes callos... No, favorita non sei, pero isto está... Cuidado, Tamén lle Está gustan impulsando moito, Ven por aquí, Cruz, ven por aquí. Ponte aquí, por favor. Ponte aquí a esperar para probar. E, mentres tanto, vou ver a Xulio, a ver como vai empretando. Xulio, querido. Estou. Estás? Sí. Pois veña, ven para aquí. Buah, o de hoxe neste programa... Este programa, vou dicir unha cousa. Ponte aquí, Xulio, por favor. Sí. Quero que saiba a xente da casa que este programa, despois do que estamos vendo, do que estamos vivindo e do que vamos probar, este programa merece un Mestre Mateo a mellor programa culinario. Porque os callos de hoxe... Un aplauso. Os callos de hoxe son para colgalos, vamos, na zona máis alta das casas dos galegos e galegas. E ti vas ter Cruz vai ter a oportunidade de probalos. Así que, cando queires, aquí vas probando os dous. Veña, adiante, Isto Cruz. ten unha pintaza. Por un lado tes, estes son os de Begoños que levan os gambóns, que a forma de facelos non foi moi diferente, pero este leva gambóns, que é a especialidade. E o de Xulio... Begoña, teñen moi boa pinta, teñen moi boa pinta. Moitas gracias. Moi boa E os de pinta. Xulio eran un pouquiño máis parecidos aos teus, de feito levan chourizo, que é algo bastante habitual nos callos, non? Pero tens que probarlle de todo, Cruz, tens que probar todo. Non collas así unha... Pásame como a ti, xa estou chea. Sí, pois, amiga, hai que probar. E, mentres tanto, vamos repartir cartiños porque temos do outro lado do teléfono a Beatriz de Vilagarcía. Que tal? Boa tarde, Beatriz. Hola, boas tardes. A ver, Beatriz, como ves os callos? Boa pinta, unha pintaza. Xa, a verdade é que teñen unha pinta maravilloso. Vale, pois, por 50 euros, quen dos dous coceu os callos e os garbanzos á vez? Xulio. Correcto, 50 euros. 50 euros que van para Vilagarcía. Moitísimas grazas por chamar, vale? Grazas. Veña, un bico enormísimo para ti e para a xente de Vilagarcía.
Igual, gracias. Chao. Bueno, Cruz, ai, Dios mío, que nervioso estou ahora mismo, cos callos de hoxe, Cruz, de Padrón. Moi complicado, Está nerviosísima. Hai tensión no plató, está toda a xente calada mirando para ela. Que vai decir Cruz? Non é un prato calquera que é callo, Creo que vou a poñer no meu bar de tapa os callos de Begoña. Begoña! Con eses gambóns, gaña o Voltas co prato do día de hoxe. Cruz, pasáchelo ben. Sí, moi ben. Disfrutáchelo. Os de Xulio tamén están moi ricos, pero como Xulio fago o seu tamén. Aproxímate. Moitísimas grazas por vir, vale? Gracias. Un bico Moitas gracias a xigantesco, vos. grazas. Nos marchamos, señoras, señores. Mañán hai máis a Voltas co prato, hai máis. Quen anda aí? Quedan agora coa actualidade, quedan agora con Hora Galega. Chao, ata mañá.